Estamos aquí no campo de Albán en Coles despois de un dos últimos adestramentos desta tempada, xa pensando nese playoff. E hoxe temos aquí a tres eminencias. Varo, que tal? Como andamos? Que tal, moi ben. Quería deixar colgado. Corto, que tal? Que tal? E Yelko, que ainda lle falta por meter 4 ou 5 goles hasta que acaba a tempada. Así que nada, vamos ver que finos están, vamos a facer un crossbar challenge e a ver que tal se lles dá. Menos mal que no partido hai que metela, non darlle a largueira. Papo. Bueno, empezamos co señor Yelko Alfaya. Isto consiste en ver quen lle dá máis veces o longueiro. E non só iso, sino que vamos a facer unhas preguntas un pouco comprometidas. Temos aquí algúns con cara de medo. Se lle dan o longueiro non van ter que respondela, pero como fallen, xa sabemos que van ter que dar a cara. Como decimos, empezamos con Yelko. A primeira pregunta é, como non pode ser de outro xeito, vamos pensar nos conductores deste equipo. Quen é o xogador que peor conduce, que máis lle farían faltas unhas, vamos decir, unhas prácticas na autoescola Alonso, ou se non sacou o carné, que non o vai sacar nin pa Dios. Vamos, Quería decir a resposta. A ver. Sin lugar a dúbidas, Martín Peñarete é o que peor conduce da plantilla, sen lugar a dúbidas. A verdad que vi con el dende Vigo a veces un pouco unha lotería, pero bueno, por agora non tivemos ningún susto. A ver, pregunta para Pablo Corzo. Que lle preguntamos? Vamos a cousa salseante. Estou aberto a cualquier tipo de pregunta. Non teño secreto. Veña. Nesta plantilla, según Pablo Corzo, según os seus coñecementos, quen foi o que máis diñeiro fixo no fútbol? Vamos a ver. Vamos contestar moitas preguntas hoxe. Evidentemente, desde que chegou Borja, penso que Borja, pero penso que Alex Fernández tamén é unha boa aposta nese sentido. A ver, primeiro turno para Varo Fernández. A pregunta é, nesta tempada, desde o teu punto de vista, quen tuvo máis minutos dos que quizás merecía? Pero como é? Vamos a romper un vestuario de Shakira. Pois dallo largueiro. Non podo responder a eso. Yo. Segundo turno. Quen cree o Alfaya que é o que peor viste do vestiario? Golazo. Non tocou. Bueno, pues, a ver, tampouco quero ser malo, pero que parece que as preguntas están feitas a propósito. Teño que decir que outra vez Martín Peñarete é o que peor viste. Porque moitas veces se falla de repetir domingo chándal do equipo, luns chándal do equipo, non sei se que non lle dá tempo a cambiarse no armario, pero a de domingo luns chándal do Ourense, a verdad que bastantes semanas a estar repetindo. Exactamente. Segunda pregunta para Pablo Corzo. Que xogador é o máis tribunero da Unión Deportiva Ourense? ¿Quiere responder? No, non sei. Uf. Sí, pode ser que David Rojo. Ademais, leva un moi bo apoio nas redes sociales, polo que dicen, que eu non a sigo moito. Vai meter algún chicharriño, así que hai que darlle un pouco de xabón e que siga vendendo un poquinho de fume, que lle ven ben. Segunda pregunta para Varo. Último minuto, na final xa dos playoffs. Dios quiera que andamos por ali. Penalti a favor da Unión Deportiva Ourense e hai un xogador que vai coller o balón para tirar ese penalti. Os outros 10 xogadores tiranse en tromba para que ese xogador, por favor, non tire o penalti porque saben que vai ir ás nubes. Quen é ese xogador que quere tirar o penalti? Está aquí cerca, creo. ¡Uy, a zurita! Pablo Corzo, sin dúbida. Algo que decir. Nada, estou en desacordo totalmente. Terceira pregunta para Yelko. Emulando a Jack Grealish,
nunha posible celebración do ascenso, quen sería o que tería máis perigo? Terceira pregunta para Pablo Corzo. Quen do vestiario da Unión Deportiva Ourense pódese decir que é o máis agarrado económicamente? Que máis lle costa rascar o bolsillo? Pois polo que dice a xente e vivido en propia persoa algunha vez, creo que é Antón Guisán. Creo que xustifico. Sei que hai un San John por aí que para a tomar cafés, nunca baixa, e cando baixa ten que ir ao baño, neses momentos nos que hai que sacar tarjeta ou cash, creo que meter máis nos bolsillos, pero non a saca. Nos regatea máis fora do campo que no campo. E terceira pregunta para Varo. Despois de sacar o carné na autoescuela, Alonso, quen foi o que comprou o coche máis feo? Tengo que darle porque el coche no lo compraron, pero yo diría la Sanjoneta de Vigo. Madre mía, parece eso un coche de funeraria. Yo diría ese sin duda. Bueno, pues como podedes ver, despois deste reto tan exitoso, incluso hai algún que decreceu, que se ve un pouquiño máis juvenil. Precisamente hoxe aos nosos juveniles temos que preguntar como van esos carnes de conducir, porque non sei como... Van. De momento nada. De momento pouca cousa. Pues hai que ir pensando en sacar polo menos o teórico. Xa sabedes, na autoescuela Alonso máis que preparado. Nada, non só prepararse no campo, sino que só para vir hasta aquí hasta coles hai que conducir e conducir ben. Así que nada, iso que xa estades ben enseñados. Nos vemos na próxima. Moitas gracias, xa sabedes, Autoescuela Alonso por patrocinar a Unión Deportiva Ourense, e vémonos na próxima. Chao.